Actualidade semanal en 140 segundos. Sanidade. O presidente Alberto Núñez Feijóo recalcou que o goberno galego aposta pola estabilidade no emprego da sanidade pública e está comprometido co incremento do número de persoal, así como coa mellora das súas condicións. Dende que levamos na Xunta de Galicia, aprobamos ou executamos nada máis e nada menos que 8.850 prazas. Somos un dos servicios de saúde con menos porcentaxe de eventualidade de España. Así mesmo, destacou que a ratio de enfermeiras en Galicia é superior ao do Sistema Nacional de Saúde. Temos 10.500 profesionais de enfermería. 88% desas 10.500 profesionais de enfermería teñen un nomeamento definitivo. Política social. Ademais, puxo en valor o aumento de perceptores da axuda á dependencia nos últimos 10 anos e o das prazas de benestar. En centros de día, un 242%, 2.400 plazas máis. En Alzheimer, un 111%. En residencias de maiores, 2.400 plazas máis, un 42%. E en atención a discapacidade, máis de 1.100 plazas máis, un 25%. Consello da Xunta. Feijóo tamén avanzou a reforma e modernización de residencias e centros de día, de atención a persoas con discapacidade, de menores e sociocomunitarios. E agora lle toco turno ás políticas sociais, os servizos sociais, por un importe de 13,7 millóns de euros. Vamos a beneficiar ao redor de 50.000 usuarios destos centros sociais. Empezamos as obras de forma inmediata. Por outra banda, a Xunta destinará 10 millóns de euros aos programas integrados para mellorar as oportunidades de acceso ao mercado laboral de 4.000 desempregados. Mantemos moitos dos criterios de convocatorias anteriores e se inclúen dos novos. Colectivo de persoas que están percibindo a renta de integración social de Galicia poderán entrar neste programa integrado de emprego, así como a formación debe estar dirixida á obtención polo menos dun certificado de profesionalidade que teña validez en todo o territorio español.